O alcalde larinense asegura que non vai aceptar leccións do PSOE no que atinxe o respecto artístico ás estatuas do aviador Loriga e de Ramón Ayer e pídelle aos socialistas que sexan máis sensatos nas súas propostas. Que a estatua de Loriga alguén a quixo trasladar. Creo que o señor Ayer ao mellor lle podía preguntar a seu pai. Se lle habían quitado a barandilla e xa estaba en Vilatuxe, que a foi buscar Camilo. Creo que Camilo foi un dos que foi a barandilla que había de redor. Aí queríanse facer vivendas sociales. E querían trasladar a estatua de Loriga para onde está o lago do Pontiñas, o de arriba, é dicir, onde está a guardería. Alí querían poñer a estatua de Loriga.